a nosa madriña deste ano, a Fátima Donado. Como dixen antes, moitas grazas por aceptar de vir con nós este día. Fátima Donado é monfortina, é exalumna do IERRI OCABE tamén, é xornalista, é cineasta documental, é creadora sonora, unha traxectoria de unha década en medios de comunicación como a Cadena SER, El Diario.es e La Sexta. A súa experiencia profesional combina o xornalismo de investigación, a narrativa documental e a creación de formatos sonoros con vocación social, cultural e de impacto comunitario. É guionista e subdirectora do documental Origen, estreado na Atlántica Mallorca Film Fest no 2020. En 2019, fundou Amazaondas, un proxecto educativo de radio comunitaria na selva do Perú, no que traballou durante 5 anos promovendo a comunicación participativa e a visibilización de territorios pouco representados. O seu traballo sonoro, el podcast de Amazaondas, foi recoñecido co Premio Ondas ao mellor podcast experimental en 2024, definido polo xurado como unha experiencia sonora exemplar, inmersiva e totalmente innovadora. Actualmente, atópase na fase de distribución de Capinurí, a súa primeira curtametraxe documental como directora. Moitas gracias. Moitísimas gracias pola invitación e pola presentación. Noraboa a todos os graduados e graduadas. É moi especial para min estar aquí porque hai 18 anos estaba sentada onde estades vos hoxe, con máis dúbidas que respostas. E a verdade é que os 35 sigo igual. A vida vai entregándote valores e principios, pero poucas certezas. Aínda con todo, unha das certezas que teño hoxe é que volvo aquí como xornalista. Unha profesión que me ensinou 2 cousas fundamentais: a preguntar e a escoitar. Ás veces fannos crer que medrar consiste en ter todo claro, pero eu creo que a dúbida non é unha debilidade, ao contrario, amplía a nosa mirada e fainos máis tolerantes. Despois de anos no xornalismo, aprendín a non atopar respostas definitivas e a facerme mellores preguntas. Cales son as preguntas que vos estades facendo hoxe? Eu, para facer este discurso, pregunteime quen son e quen quero ser, que significa para min o éxito ou que paga realmente a pena. Hai preguntas que permanecen máis tempo na nosa cabeza e que necesitan anos para poder ser respondidas. Por iso, tede paciencia co que aínda non entendedes, porque xa sabedes que o camiño máis longo da vida é o de coñecerse a un mesmo. Hoxe, cada un de vos inicia un novo rumbo, iso é unha realidade. E seguramente pensedes que a vida comeza na universidade, ou noutra cidade, ou noutro traballo, pero a vida nunca empeza despois. A vida é agora, todo o rato, decisión tras decisión. En este intre é cando a maioría de vos ten que tomar unha desas decisións que dan máis vértigo, porque define o voso futuro máis próximo, pero tedes sempre claro que ninguna decisión determinará toda a vosa vida. Sabedes sempre que tedes a opción de cambiar de dirección, porque cambiar de idea tamén é unha forma de medrar, e porque o único constante é o propio cambio. Todos temos un don para algo, e non se descubre dun día para outro. Unha pista pode ser intentar atopar aquilo que vos faga sentir vivos, porque pasar media vida nun lugar ou nun traballo no que un se sente baleiro é unha forma silenciosa de apagarse e de afastarse dun mesmo. Por iso, non elixades unha carreira polas saídas profesionais, pola fama ou polos cartos. Confiade en vos. Que o que elixades ser nutra a vosa alma e sexa útil para os demais. Escoitádevos profundamente, porque cando se trata de vocación non hai lugar para os consellos. Que fai latexar o voso corazón? Que é aquilo que faríades incluso se non vos pagaran? Que paixón fai que saiades da cama para enfrentar o día con ganas? O voso futuro non só está nas universidades, hai formación profesional, hai oficios por aprender que se están perdendo e desaparecendo. Temos preto un mundo rural vivo que explorar e apoiar. Deixade de lado estruturas vellas sobre o éxito e reinventádeo. E se algún de vos
Aínda non ten claro que camiño escoller, non vos agobiedes. Ás veces o camiño non se escolle. Tes que descubrilo ao andar e sobre a marcha. Porque ás veces os camiños que para os demais parecen equivocados acaban levándonos aos lugares correctos para nós. Eu, por exemplo, hai 7 anos decidín deixar un bo traballo en Madrid, unha vida construída durante 10 anos para crear un proxecto persoal na selva do Perú. Lembro perfectamente aquela decisión porque había xente que pensaba que estaba cometendo un erro e dicíanme literalmente que estaba tola. Pero sabedes que ninguén pode ver o futuro. Eu estaba segura de que aquilo era o que tiña que facer. Tiña unha convicción. Co tempo descubrín que foi unha das mellores decisións da miña vida. Unha decisión que recentemente devolveume a Monforte. Moita xente preguntábame, pero non tes medo? Claro que tiña medo, pero aprendín que se pode avanzar con medo. E que o medo é un motor e nunca unha limitación. Outros dicíanme, e se sae mal o proxecto que vas facer? Eu pensaba, mal. O único que pode saer mal é non ter o valor de intentalo. Por iso, rodeádevos sempre de persoas que crean en vos. Teño 35 anos e sabede que case nada na miña vida, ata agora, saí como imaginaba os 18. Para min, iso é unha boa señal. Porque significa que me atrevín, que tomei riscos, que seguín o meu instinto. E este é o mellor consello que vos podo dar hoxe. Tedes sempre un plan, pero estade dispostos e dispostas a rompelo. Tamén cometín moitos erros, non vaiades a pensar que nunca caín, pero o erro é a ruta máis rápida cara a aprendizaxe. O erro é a base da experiencia. E hai cousas que só se entenden despois de vivilas. Medo a equivocarvos. Tede medo a vivir sen paixón, sen curiosidade e sen humanidade. Tede medo a convertervos en persoas que deixaron de emocionarse e que viven de espaldas a dor do mundo e dos demais. Mantede a mente sempre aberta, duvidade, sede humildes e non deixedes de aprender, porque o día no que alguén cree que xa o sabe todo é o día no que deixa de crecer. Viaxade todo o que poidades, amade moito sen medo e tamén deixade que algunha cidade ou algún amor vos rompa o corazón. Temos máis capacidade de reconstrucción da que pensamos, pero que nada mate a vosa ilusión. Que ninguén vos convenza nunca de abandonar algo que sentides verdadeiro dentro de vos. Co tempo, o que queda non son as notas, nin os títulos, nin os ascensos. Quedan as veces que fostes valentes para empezar algo novo. Queda a vosa capacidade de transformación, de volver a empezar cando algo non saiu como esperabades. Queda a xente que estivo ao voso lado e a xente a que axudastes. E queda, sobre todo, a sensación de ter vivido unha vida propia, que non será perfecta, pero será vosa, e para min non hai ninguna satisfacción como esa. E agora, mirade un pouco a vosso redor. As caras que tedes ao lado van quedar unidas para sempre a esta etapa da vosa vida, que se pecha hoxe. Os vosos amigos e amigas, os vosos pais e nais emocionados, os vosos avós e avoas orgullosos, eses profesores e profesoras que sempre estiveron aí, cunha man a tempo. Por moi lonxe que vaiades, non soltedes eses vínculos. Coidadeos na distancia. Porque cando a vida se poña difícil, e ás veces poñerase, sempre teredes un lugar ao que volver. E cando volvades aquí algún día, como volvín eu hoxe, comprenderedes algo emocionante. Unha parte do que seredes mañá comezou nestas aulas, neste pobo, entre a vosa familia e os vosos amigos, entre os soños que aínda non vos atrevedes a dicir en voz alta. E desde aquí desexovos que todos eses soños atopen o seu camiño. Hoxe estou facendo esta intervención en galego cos nervios dunha persoa que leva 15 anos fora e que non medrou nunha casa na que se falara galego, senón castelán. Poderíamos dicir que dende que volvín son unha neofalante, pero iso non quere dicir que non me importe a nosa lingua. Hai uns anos, nunha reunión en galego, na que eu me desculpaba por falar en castelán, porque sentíame insegura, unha das vosas profesoras, Pilar, díxome algo moi sinxelo, que nunca esquecerei. Non teñas vergoña por non falalo perfecto. O importante é falalo.
Só así mantemos viva unha lingua. Por iso estou aquí falando galego diante de vos, o galego que sei, o meu, con erros, pero alto e claro. E quería pechar con esta idea tan simple. Fagades o que fagades, non deixedes de falalo, porque a inmortalidade da nosa lingua tamén estará nas vosas mans. Moitísimas grazas.